A prezada hora galega. Novamente este ano, compráceme agasallar o pobo da vila cunha pequena ilusión nestas datas tan marcadas de maxia e de alegría. Por tal motivo, acudo a vostedes para que sexan a chave de entrega de tal agasallo, xa que desde hai uns anos forman parte desta ilusión. Atentamente, o benefactor. É a misión que nos ten encomendada o benefactor. Xo di aquí esta carta. É unha persoa boa, anónima, que cada Nadal quere traer ilusión e sorte á súa veciñanza da vila. Aquí está cada seu sobre, de veciña e veciño, hai nos que repartir e a caixa coa ilusión. Pero bueno, bos días, Zacarías. Que faides vos por aquí? Repartirvos ás veciñas e aos veciños o que me encomendou o benefactor, Zacarías e Irene. Antonio, Rosa, podemos pasar? Sí. Antonio e Rosa. Somos nós. Maruja, José, que teño... Ai, pero vedes polo camiño. Que teño un paquete para vos. Non abrades, vamos para abaixo que nos temos que abrir os sobres todos xuntos alá. Vamos, espero vos. Vamos, Maruja, José, que xa está todo o mundo... A ver, deixade de sitio, pois veciñas e veciños da vila. 3, 2...